hito importante, e ten en conta que hai 50 anos houbo xentes que quixeron poñer en marcha un cineclube que empezou coa idea de ser cineclube, pero que inmediatamente empezou a ter actuacións nos distintos eidos da cultura, principalmente cultura galega, lingua galega, pois eso é máis importante todavía, considero, non? Porque é importante seguir unha vía, pero abrir a vía e decidir empezamos a andar, eso é un pouco máis difícil. Por lo tanto, temos que recoñecer os que fundaron o Valle Inclán nestos 50 anos aquel traballo que fixeron e aquela ilusión que puxeron. E como primer presidente temos a Julio e yo a Vence, o que queremos darle un agasallo, decir unha anécdota. Se entrades na Wikipedia, escribides Julio Ulloa Vence, aparte de decir que nazou en Taboada, que estudiou o bacharelato en Ourense, e que fixo a carreira de enxeñeiro agrónomo na Escola de Enxeñeiros Agrónomos de Madrid, a continuación pon que foi presidente do Club Cultural Valle Inclán durante 3 anos. Pero, punto e aparte, di que foi presidente da Deputación Provincial do ano 1963 a 1966. O sea que a Wikipedia dalle máis importante ao Club Cultural Valle Inclán que a Deputación de Madrid. Así que, moitas gracias por ser presidente da sorprendenos todos os días, por favor, abordenme. Bueno, estou aquí casi sin mérito, porque eu fui o presidente, pero realmente tiño un equipo de personas que me sorprenderon, non só por a súa afición ao cine, senón por o interés pola cultura que tiña. Unhas personas que se había que ir a estación a buscar os ejemplares, que entonces non había internet ni nada que se parecía, iban a buscar as películas, poñeras. Cando había unha conferencia había que pedir ao instituto que nos deixara, íbamos ali a colocar as mesas, facíamos a propaganda, estaba cheo sempre. Claro que é unha actividade, eu quero resaltar isto, é unha actividade de personas que tiñen interés pola cultura. Era a cultura completa, non só de cine, non só de conferencias, senón de organizar, por exemplo, cousas de montes, de montes en man común, e organizaba moitas cousas. E hoxe, dixe, home, hoxe hai moitos políticos, hai moita xente que se preocupa por as cousas do común, pero daquelas era únicamente por afición. Había xente de interés por a cultura en todos os aspectos. E iso foi se mantido ao longo de 50 anos. 50 anos que eu casi non o podo dicir, porque a muller non me deixa de que diga a edad. Pois iso é o que pasa. Moitas gracias, Tonina, moitas gracias que vides de fora, que teñades unha boa estancia en Lugo, e que veñades moitas veces. Gracias. E temos a primeira socia, que non é que sea só primeira socia, senón que cando se funda a asociación ou o clube, van ao Goberno Civil a registrar. Entón hai unha persoa, que é María Luisa Maceda, que di: e que nome se lle pon? E dixeron: pois non sabemos. E dixo el home: estamos no centenario de Valle Inclán, podía lle poñer o nome de Valle Inclán. O millor ela o explica un pouco mellor.
o vicepresidente, pues que muchísimas gracias. Civil llevó Luis Rodríguez, que debió de ser el secretario entonces, y mi marido no fue presidente, pero fue uno de los fundadores. Y empezaron a decir qué nombre se le va a poner, y yo le dije, decían algunos, yo no sé si Pío Baroja, varios dijeron, dije yo, ¿por qué no ponemos el de Valle Inclán? Y dije, pues muy bien, Valle Inclán. Y así fue como se hizo el asunto. Eso hace 50 años. Y claro, los años pasan y aquí estamos todavía. Estoy viviendo mi año 90. Soy más vieja que tú. Solo no me echas charla. No se pone a tu siguiente año. Nada, que cando a chamamos para que viñese para invitala, dixo que estou moi ben, pero claro, vou cumprir 90 anos, entón isto en 8 días, en 8 días a calquera, de 25 ou de 30, non? Ya, pero como está... as probabilidades a los de 90? Bueno, pero está tamén que, bueno, sí que ten 90 anos, que vai cumplir os 90 anos, e está aquí acompañándome. E me trajo un hijo, pero me dijo, yo que Tonina invitó tamén al hijo, pero dijo, mira, si estuvieses mal, te iré allí, pero como estás bien, tienes que ir tú solo. Marchó a corregir ese examen, ¿sabes? Se marchó a corregir, vale, los exámenes que me añadían en evaluaciones con este fin de curso. Pues se abre esa placa, si quieres sacar a foto... Podemos ponernos todos detrás. Todos aquí. A placa, bueno, pasádela, pon... Espera. Oye, lo veo. No se ve muy bien, pero bueno, me refleja ahí algo. Bueno, ahí, igual. Toma, que se ha hecho tipo actual. Pasámoslo ahora para que lo veáis. Pero, chulo. Enseñad. Hombre, yo también.